Que a guerra en Irán continúe ou non ten consecuencias directas sobre o noso peto. De seguir o conflicto, a Fundación das Caixas de Aforro alerta de que os prezos dos alimentos poden crecer ata un 7% de aquí ao verán. Preguntamos polo futuro nun mercado con historia. Se os prezos seguen subindo polos efectos da guerra en Irán, repensaremos algún gasto? A verdade é que non son moi previsora nesas cousas. No, en principio, de momento, no. No pienso viajar, que es lo que va a subir. Estamos retardando viaxes, unha compra determinada dunha prenda determinada dun vuelo que sea. Lo único, el mes que viene me voy a ir de vacaciones, con lo cual ya están pagadas y tengo que irme sí o sí. E teño un gasto aí dentro de 2 meses, os 50 anos das bodas de ouro. Entón é un gasto aí que hai que aforrar. As cenas ou as comidas fora de casa, as vacacións, as planexamos de forma diferente. A Fundación das Antigas Caixas prevé que os prezos dos combustibles seguirán sendo altos. Iso fará subir os prezos dos alimentos frescos ata un 7% máis. Porque agora a xente antes levaba 3 kilos e agora leva 1,5 kg, si pode, porque os cartos non chegan. Controla muchísimo máis. Antes era 1 kilo de rapantes, era 1 kilo da igual, 6, 7, non pasa nada. Ahora somos 4 en casa, son 4 rapantes. E a xente gasta algo menos, porque 4 cousas que levan se disparan as contas, unha barbaridade. E máis, canto máis dure a guerra, os efectos, aínda que rematase xa, van durar meses.